Mestre, aquí estou. Ti és o home que supera todos os retos, pero hoxe traioche un, cuidado, Intentas. Cuidado, hoxe traioche un reto que é moi común en todas as casas galegas. E é que hai moitas veces que chegas á casa e só tes 5 minutos para cociñar algo, non? E facer a receita, comer e marchar. Entón, hoxe o teu reto é, José Luis, facer unha receita, pero dar boas, é dicir, como mandan os libros, pero en tan só 5 minutos. Ti crees que eres capaz? Home, sí, e ademais é unha cousa que é de abrir a neveira, e o único que tens que ter é as tortiñas ou estas que sempre temos as lambonadas. Os pans estes de millo, non? Exactamente. Entón, Se non pode ser con pan tamén, normal. Que vas facer? Vouche regalar este tempo, que vas facer? Unhas quesadillas. Unhas quesadillas. Receita mexicana. Mexicana. Porque José Luis ten só 5 minutiños, José Luis. E o teu tempo comeza... Onde se lle dá isto? Aquí. Xa. Marchando. Mira, unha sartén xa quente, aí temos. Ben, Mira, e vale, cun pouco de cebola, vamos a dar un pouquiño menos. Si, podes baixar. Un pouquiño de cebola. E pemento, vexo. E pemento. Moi ben, Moi ben. Facémolo aí. Damos salteados. Abrimos a nevera, sobrou unos polo. Sobrou uns polos, pero podía ser... Ou tarreira, ou pavo, ou atún, ou o que teñas ali. Este é un pouco de polo que... Un pouquiño de proteína, De non? proteína, que sobrou. Vale. Dámoslle aí. Cebola, pemento, proteína, a que nos Aí queiramos. estamos. Perfecto. E dámoslle un pouquiño máis. Sí, De aceite que non falte. aceitiño... Non, hombre. Non máis hai de oliva. miseria nesta cocina. Ademais de oliva bo. Canto Aí levas? estamos. Canto levas? Pouco tempo Non levo. levas ningún minuto, Mira. Bueno, está tirado. Está tirado. Mira. Non cantes de todo. No, non canto nada. Mira. Que aínda se nos pode En la misma, complicar. mira, xa poñemos... Na mesma tixola Na poñemos tixola xa poñemos a torta de millo. A torta de millo. Que poñemos? Xa, vamos poñendo esta zaragallada aí. Moi ben, moi ben. Estupendo. Sí, sí. Ai. Digamos que igual non tiñamos a cebola e o pemento cortado, que pode ser 30 segundiños máis. Mais, exactamente. Estamos aforrando 30 segundos, pero na casa en 30 segundos, un minuto. Eso non é nada. Eso non é nada. Eso non é nada. Vamos a poñer xa un pouquiño de queixo. Por eso se chama quesadilla, non? Hombre. Porque leva o queixo. Oh, que listo Estou somos, en todo. que aí damos en todo. Todo fío, fino. É verdade, eu creo. Cuidado. Eu estou, sí, moi ben. Parece que fago encaixe en camariña. En camariña, aí estamos, mira. Aí temos e vamos a poñer un pouco de aguacate. Se non temos aguacate non pasa nada, Non lle poñemos a Non lista. poñemos nada máis, non pasa nada. Está para poñerlo así un poquinho máis mexicano. A mí o que me sorprende é que na mesma tixola meterlle todos. Hombre, esa está. Hombre, é que se temos que andar con moita historia... Pasan os 5 minutos. Pasan os 5 minutos e está. Un pouquiño de alegría, un pouquiño de lima, non? Aí estamos, aí estamos. E agora que, como vas Un dobrar pouco isto? de cilantro. Hai moito condumio aí. Hombre, o cilantro ou pode ser perexil ou pode ser o que queiras. Vale, agora que? Vale. Ajá. E agora que? Ah! E agora que? Así calquera, claro, non vas dobrar, vas duplicar. No, é que senón os outros é unha fajita. Ah, tamén é certo. Que razón tes, que razón tes. E agora hai que darlle a volta. Hombre. Mallao. Aí estamos. Todo a graxiña, todo Hombre. aceite. De saltear a cebola e o pemento. O pemento, aí estamos. Ainda ter 2 minutos 15 segundos. Mira, dámoslle un poquinho máis de calor. Dalle calor, dalle. Dámoslle un poquinho máis de calor. E vamos a preparar tamén. Aí. Que vas preparar? Ainda podemos xogar unha partida de tute. Ainda podemos xogar unha partida de tute. Unha partida de tute non, pero casi. Case. O huevo de pico-araña. Como non? Un pedra, papel, tixeira. Exatamente. O huevo de pico-araña. Había que estar un a cabalo doutro. Que tempo temos? Estás nos facendo largo isto. 1 minuto 45 segundos. Xa está case feito, mira. Veña. Mira, dámoslle un poquinho máis de gas. Veña, dalle. Aí, e xa verás ti. Que maravilla, chico. Mira, é que xa nos sobra o tempo e todo, Dámoslle outra vez. Ainda non. Ainda non, mira, este ainda... Ainda non nos sobra porque eu teño que probar, Aí van a probar. Claro, Aí, como outras veces non probabas... Non está quecendo porque non ten lume, claro, apagóusenos. Mira ti. Ainda non sobrou tempo para que se nos apagara a cocina. Mándala aí. E ainda nos vai sobrar tempo, canto nos vamos? 1 minuto 12 ainda nos queda. Aí estamos, ya estamos. Deixalle ahora, deixalle tranquilo, non o vamos fastidiar.
Pero mira, ahora para que derrita, mira. No, xa está derretendo. Mira, que o cámara veña. Compañero Antón, mira aquí que fantástico. Mira. Oh, arrecendo aí. É de vicio. Eu tiña aí uns habaneros, pero dixen, non lle vou facer eso a Pementos habaneros. Sí, buenísimos. Sí, buenísimo. Que viñalle, Pero o problema non é cando entran. No, o habanero non. É peor o de padrón picante destos salvajes, do de padrón, eu creo que é o que máis repica máis que o habanero, Que non 30 segundos, vai Bueno, sacando, vámonos lá. vai sacando. E mentre eu probo, ti vai dicindo a túa frase. Vou poñer por aquí. Aí estamos. Vai para cá. E mira ti que me faltou o lume que eso. Non pasou nada. Eu vou cortar así un tal. E mentre eu vou probando, ti xa podes ir dicindo a túa frase. Queridos amigos do Bo Comer, espero que vos gustara e que vos animedes a facelo. Cuidado, non te queimes. Misión cumplida. Espectacular.